Boas. A questão dos artigos é a grande protagonista do novo nomenclátor, pois motiva 3 en cada 4 alteracións no vello nomenclátor de 2003. Nada teño que obxectar as mudanzas se son aprobadas polos moradores desas localidades, mas permítaseme discordar de como elas foran xustificadas. Restituir artigos ou apelidos históricos aos topónimos parece unha iniciativa máis arqueoloxizadora do que galeguizadora. Diso vamos falar hoxe en Galego de todo o mundo. Fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. O Nomenclátor de Galicia 2026, aprobado pola Xunta após revisión lingüística do Seminario de Onomástica da RAC, ten recibido bastante atención mediática. A razón do interese suscitado foi a modificación de máis de 2.500 topónimos, entre eles 14 nomes de concellos, para a recuperación de formas históricas. Por exemplo, Cangas, Cangas de Morrazo, para a corrección dos artigos que a castelanización administrativa tería provocado, por exemplo, Campo Lameiro ou Campo Lameiro, ou para ambas as cousas, por exemplo, Castro Caldelas ou Castro de Caldelas. Deixemos hoxe de parte o debate sobre se os artigos deben ou non figurar, nomeadamente mayúscula, cando o topónimo aparece isolado, en mapas ou placas das estradas, e concentrémonos no propio facto de haber topónimos que levan artigo e outros que non. Veño de Vigo e vou para a Coruña, por exemplo. Pois ben, relativamente á toponimia, nada há de máis natural que un nome de lugar teña perdido ou estexa a perder o seu artigo. En principio, no ámbito galego-portugués, todos os topónimos nacen con el, mas moitos vanno perdendo á medida que desaparece o vínculo ao territorio orixinario ou a palabras de uso común. Un dos motivos máis frecuentes para iso acontecer é a súa reutilización para denominar unha unidade administrativa diferente. Por exemplo, a miña parroquia de infancia chámase Feás, no concello de Cariño, análogo a outros feáns, feais ou fiáins que encontramos na toponimia galego-portuguesa, ou tamén frecuente topónimo Henares, que encontramos no centro peninsular. Remete para o feno, isto é, a erva seca que se dá aos animais. Actualmente dice, vémonos en Feás, mas nem sempre foi así. Os máis vellos lembran que o lugarexo que deu nome á freguesía se decía con artigo, vémonos nos Feás. A perda dos artigos dos topónimos é natural, fai parte da propia identidade deles, que costuman nascer con artigo, en cuanto son identificados con palabras que tamén usamos como comuns, mas que facilmente o perden cando esa identificación se debilita ou se perde definitivamente. En cualquier sincronía, son moitos os topónimos que se encontran nese proceso, no cual moitas veces intervén a mudanza de tipo de entidade de poboación. O lugar dos Feás, a que me refiro, perdeu o artigo cando pasou a denominar non apenas o lugarexo que sempre fora, que ese permaneceu con artigo até que desapareceu, mas unha freguesía. Temos casos semellantes espallados por toda a Galiza, mesmo afectando concellos. Há pouco souben do caso do Boiro, que aínda é coñecido con artigo por moitas persoas de certa idade de fora desa localidade, e que permanece con artigo para denominar un bairro do centro, o Boiro de Riba, xa sen artigo para nomear a vila ou o concello. Así que penso que a Comisión de Toponimia se excede un pouco no intuito de interromper este proceso, que é tan natural, da toponimización. No caso de Campo Lameiro, tiñamos antigamente un campo e un lameiro, mas ao ficaren xuntos para pasar a denominar unha outra entidade administrativa, aprofúndase na desvinculación do topónimo ás palabras comuns que antes o constituían. Trátase de un topónimo ex novo, refeito a partir de topónimos antigos, mas para moitos xa non é evolución natural deles, de maneira que deixa de facer sentido o artigo que en algún momento da historia vinculou ese topónimo a un campo concreto ou a un outro lameiro concreto. O caso contrario, que no fundo é o mesmo, témolo en Cangas de Morrazo. É ben coñecida a tendencia de varias linguas románicas para anteceder os nomes de comarcas e rexións con artigos que nen sempre acompañaran eses corónimos. Que sentido ten entón suprimir un artigo que toda a xente usa xa, Cangas do Morrazo?
que estadio concreto de evolución lingüística se pretende restituir? Nunha dirección ou noutra, trátase de procesos naturais que non están relacionados coa castellanización. Oporse a este tipo de mudanzas, nun sentido ou noutro, traduzo o desexo de conxelar a lingua e tal vez sexa un dos exemplos máis obvios de prescriptivismo radical, que é a tendencia que teñen os lingüistas a, en vez de descreveren a lingua, imporen a forma de que máis gostan, por máis antiga, por máis xenuína, por máis coherente, etc. Non fago máis que atopar xente distinta ca mesma teima ca min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.